O home que ven pretendía subir a un taxi a madrugada do sábado pasado. É unha das situacións extremas que viven os taxistas de Vigo cada semana, pero agora están moi preocupados. Desde hai 15 días foron obxecto de máis de media dúcia de atracos, un deles con arma branca, en que resultou ferida unha taxista que debeu ser atendida nun centro sanitario. Sufriu un corte, unha lesión na cara, non? Xa non sei como tratar este tema porque me parece horripilante que teñamos que estar sufrindo este clase de agresións en pleno siglo XXI. O atracador é sempre o mesmo, un home que mide 1,80, ten barba e rolda os 35 anos. Adoita coller os taxis en sitios céntricos, no Calvario, unha parada dos grandes almacéns da Gran Vía. O seu destino é sempre o mesmo, as inmediacións da Avenida de Madrid. Policía Nacional e local están alertadas, pero a Asociación Elite do Taxi vigués está levando unha importante traballo de autoprotección. Nas carreiras sensibles, algúns taxistas van escoltados por outros dous vehículos. Para actuar ca maior rapidez posible no caso de que o compañeiro sufra algún tipo de atraco, non? Tamén suxeriron ao Concello que non lles obrigue a levar cambio de 50 euros para previr os roubos e non son de todo partidarios de que se implemente o dereito de admisión porque son un servizo público. Un botón do pánico conectado coa policía ou poñer cámaras nos vehículos poderían ser a solución.